A alarma aumenta entre comerciantes e veciños de Ribeira, onde os ladróns parecen campar as súas anchas. Cada día prodúcese un novo roubo nun local hostaleiro. Pero na mañá dos oves, os cacos entraron a roubar nun piso da localidade. A Asociación de Empresarios pide a convocatoria da Xunta Local de Seguridade. Os ladróns entraron a plena luz do día aproveitando que a propietaria da vivenda saíra a facer unhas xestións entre as 10:30 e as doce da mañá. Coláronse no edificio e realizaron un corte na porta dun dos pisos. Unha vez no interior da vivenda fixéronse cun un ordenador portátil, unha cámara de fotos, un teléfono móvil e diversas soias. Foi unha veciña que alertou do roubo o ver o burato na porta cando saiu do seu piso. A propietaria chegou de inmediato ao lugar e deu aviso á Policía Nacional, que se personou no imoble para buscar pegadas. O roubo causou unha gran conmoción aos propietarios do piso, que ademais de verse impotentes aos ser roubados en pleno día, alertan da inseguridade que se está a producir, xa que podía terse atopado alguén no interior da vivenda. Os ladróns levaronse ademais varias soias con gran valor sentimental. Ante a situación de inseguridade que se está a vivir en Ribeira, con roubos que se incrementaron de forma notable e acompañados nalgún caso de violencia física sobre as persoas, que senten unha indefensión e impotencia, a Asociación de Empresarios pide a convocatoria da Xunta Local de Seguridade para coordinar os efectivos das Forzas da Orde de que se dispón na cidade, de xeito que poidan dar resposta o máis eficiente posible. Neste sentido, a Asociación de Empresarios ponse a disposición do goberno local para colaborar con todas as medidas preventivas que fosen útiles e dirixidas á prevención e persecución do delito. Brindanse a manter reunións corresponsables das forzas e corpos de seguridade para dispoñer unha fronte común a estes delitos.